O Torneo Internacional de Fútbol Infantil Copa Ribadumia traerá a localidade a uns 75 equipos e 1.300 xogadores procedentes de varios países. O torneo Benxamín para rapaces nados no 2009 celebrarase entre o 14 e o 16 de xuño. A categoría infantil para nenos que naceron no 2005 terá lugar unha semana despois, entre o 21 e o 23 de xuño. A intención é atraer aquí a Ribadumia e a comarca 75 equipos entre os dous torneos. E, bueno, pois que máis ou menos englobamos a un montante de uns 1.300 xogadores e a cerca de entre 3.000 e 3.500 persoas, non? Que bueno, pois queremos que isto a nivel turístico xa para o que é a comarca en xeral pois é algo altamente positivo, evidentemente. Para a organización deste evento, a proba ten unha dobre finalidade. Primeiro, o de promocionar o fútbol base na comarca de Arousa e na comarca do Salnés en xeral, e segundo, promocionar o que é a comarca de Arousa e do Salnés a través do fútbol base, non? Un xogo de palabras, pero realmente iso é o obxectivo que se persigue co torneo, non? E para iso pois asumimos o reto de crear un doble evento deportivo que é este torneo, e engloba a dous torneos que son totalmente independentes un do outro e con distintas fechas. A cita converterase nun auténtico polo de visitantes e turistas á comarca e, por suposto, a Ribadumia. Este torneo lle brinda a Ribadumia a oportunidade de poder promocionar de Ribadumia, de poder promocionar a comarca do Salnés, de poder promocionar precisamente Pontevedra e tamén Galicia. Por lo tanto, eu creo que todas aquelas persoas, todos aqueles homes e mulleres que se poden acercar fora de Galicia a nivel nacional, a nivel internacional, pois de alguna maneira pois que disfruten precisamente desta comarca que lle vai a dar a cambio pois moitas satisfaccións. Dende o Concello tamén celebran a promoción do deporte de base que vai supor esta cita internacional.